este es encontro de teatro. Agradecendo ao Concello de Valle, a Seixo aquí Lourenço e ao IES Aquis Kerkenius e a súa organización. Hoxe, o alumnado de terceiro e quinto de primaria representará a obra Ondas que veñen e van. Atoparemos gaivotas e peixes que falan. Mellor di que nos botan unha gran bronca. Sí, aprenden o noso idioma, para que xa veredes. Esperemos que vos guste moito e perdoade os fallos que cuidamos ter. Mirade que peixe tan raro. Eu vexo, como todos, dúas aletas, cola e escamas. Sí, claro, refírome que nunca vi un peixe con esa cor. É moi bonito, a ver se hai máis. Fixadevos que limpiña está a agua, vexe o fondo perfectamente. Pois na tele, en unha reportaxe, onde o mar e a praia estaban cheos de manchas negras. Eso é petróleo ou gasóleo. Os culpables son os barcos. Tamén se vían unhas imaxes de praia chea de lixo. Bueno, o que se vía era só lixo. Que sorte temos de vivir a carón dun mar tan fermoso e dunha praia tan limpiña. Ten razón, que sorte temos. Que é isto? Que no tirou? Cabilei unha botella. Mirade o mar, xa non é o mesmo. Está negro. Recollamos todo e deixémolo nos contenedores.
falaremos cos maiores. Eles saberán o que temos que facer. Vou a buscalos. Azúcar en lugar de sal. ¡Oh! El cociño se maravilla.
Preparando como siempre. Sí que sabía algo raro, como a gasóleo. Estoy pensando que igual tiene razón rapaces. Tenemos que dejar de tirar lixo en cualquier parte y de curarme en las aguas. De no dejar de vivir gente a conocer los lugares tan hermosos que tenemos. Imos con el alcalde para buscar una solución tanto antes. No quiero tener que soportar este cheiro cuando venga a tomar el sol. Eu nesta auga non meto nin a punta dun dedo. Non poderemos refrescar nas casas. Imos a silla, imos a siña, ao concello a falar co alcalde. E se non nos fai caso, teremos que ir a Santiago onde o presidente. Ven!